Con este cariño, las voluntarias lucenses de la Asociación Española contra el Cáncer reparten algo más que una bebida quente. La sonrisa que procuramos llevar con el café y con las infusiones y agua y esas cosas es la expresión que nosotros llevamos de esperanza. Todas las mañanas achéganse al Hospital de Día de Oncohematología para hacer más soportable el tratamiento contra el cancro. Es una ayuda mutua, ¿eh? Es estar con gente que, bueno, que está sufriendo de alguna manera. Yo también, o como yo, muchos familiares también están sufriendo. Pues estar ahí con una sonrisa o con una palabra o con un beso, cualquier cosa, vale para todos ellos. O cariño amable, así o chaman, percorre hoxe Diversiarte, a Feira de Artesanía Solidaria, para dar a coñecer o seu proxecto. O que pretendemos é presentarnos como asociación, ensinar aos usuarios o que facemos, onde lle podemos axudar, todos os servicios que temos, e ao mesmo tempo intentamos facer ese rato de espera. Son tratamentos moi longos, teñen que ir primeiro sin desayunar, a facer as analíticas, logo teñen que estar ali esperando moitas horas, facer un pouco máis agradable a espera. Non coñecía esta iniciativa, pero pareceme que é un gesto humano chulísimo, unha forma de achegarse á xente e ademais un pouco unha forma de dar vidilla e tamén un pouquiño de cercanía, de inspirar cercanía. A verdade é que sí, me parece moi boa idea. Con cada sorriso desinteresado comparten algunha confidencia. Lo que intentamos é mellorar a situación, o día a día e os que estamos allí en el carrito, de unha maneira de natural e sin, vamos, que estamos moi ben con ellos, e, bueno, eu me imagino que ellos tamén están con nosotras. O apoio do voluntariado é indispensable para a asociación. Eu me operé hace 9 años en un hospital en que había voluntariado. Ellos fueron os que hicieron que saliera un pouco adelante e en aquel momento me propuse ser voluntaria yo. O noso traballo sin o voluntariado sería imposible, é impensable. Temos unha masa ingente de personas que colaboran continuamente con nos, entón que se poñan en contacto con nos. Estamos na nosa sede na calle Clérigos, número 7, 3º, e sino no hospital, tamén estamos no local de asociación de pacientes. O grupo medra coa incorporación de novos valores. Nos están mandando desde o campus, da oficina de voluntariado do campus, xente nova, con un perfil diferente tamén, xente que está estudiando, que quere facer servizos á comunidade. A asociación tenta ampliar o seu servizo aos hospitales de Burela e Monforte de Lemos, co fin de acompañar tamén ali as persoas diagnosticadas de cancro e as súas familias.